O subconsciente a veces traiciona, así que somos un grupo alternativo. Bien. Eu creo que a xente, en xeral, fora de aquí, está un pouco cansada de que nos debates estemos discutindo a ver que non fai peor. Non? Creo que o que se espera é solucións aos seus problemas. Na intervención da portavoz do Partido Popular, basicamente, o que se escoitou foi falar mal das políticas do bipartito, das políticas do Concello da Coruña cando non gobernaba o Partido Popular, pero eu non lle escoitei ninguna razón, ningún argumento en positivo para modificar unha lei que tiña o consenso de todo o sector. Ninguna, ninguna. Non hai un dato sobre a creación de emprego nin a mellora das condicións do pequeno comercio que vai a provocar esta modificación da lei. Ningún só. Nin ao portavoz, nin ao conselleiro lle escoitei un só dato sobre os beneficios que vai provocar esta lei. É evidente, porque non os hai. Para o pequeno comercio non hai ningún beneficio con esta modificación, porque non se pode considerar que a xente é parva, nin que os pequenos comerciantes son parvos. E cando non reclaman a liberalización dos horarios, están reclamando outras cousas, será por algo, non? Cando están vivindo día a día a súa situación, e o que reclaman é financiación, que non se lles corten as liñas de crédito, e que hai que crear emprego e crear demanda, será por algo. Cando non piden a liberalización de horarios, será por algo. E creo que hai que escoitalo. E hai que ter a valentía para enfrentarse aos grandes poderes e para defender as maiorías. Este modelo que queren implantar do cal, esta é unha medida a máis, provoca máis desemprego e precariza o que queda, aínda máis. O desemprego é unha arma do capital para poder precarizar os traballadores. Este tipo de medidas axuda a eso. Ademais, pola propia natureza do capitalismo, que hai que alimentar o monstruo, o colapso do sistema só se evita mentras, eventualmente, cada vez as grandes empresas van tendo máis e máis beneficios. Pero, como neste caso, en Galicia, en Europa, o consumo é rígido porque está limitado por outros factores, a única forma de seguir medrando é comendo máis anaco de tarta, a costa dos outros. Eso está demostrado. Toda a expansión de cadeas como Walmart, este tipo de empresas, sempre, e hai datos que así o demostran, foi a costa de destruir o pequeno comercio, de destruir outras cousas máis, como a agricultura de moitos países. O conselleiro dixo que os datos demostraban que en Galicia o pequeno comercio funciona mellor que no resto do Estado. Taqueda para que vamos a cambiar? Para que vamos a cambiar se funciona ben? A cuestión é máis sinxela, non nos vamos a andar perdendo tempo aquí. Se trata de tragar ou non tragar, e vostedes tragan. Tragan porque, ademais, no fondo, creen neste modelo. Despois, a portavoz do Partido Popular, con todos os meus respetos, home, creo que non hai que utilizar a demagoxia. Fixo un recoñecemento ao traballo dos comerciantes, ao seu esforzo. Cada vez que lle fan un recoñecemento é para meterles un achazo. Igual que cando fixeron o recoñecemento ao traballo dos funcionarios, do seu anegable esforzo, pois foi pa quitarles cartos do salario. Naquela, eso non nos parece moi honesto. Oxe, bueno, en definitiva, vostedes utilizarán a súa maioría para aprobar esta modificación da lei, pero nós non nos enganan. Sabemos por qué, para qué e para quen gobernan. Nós sostemos que é positivo para Galiza rexeitar esta modificación, pero para camiñar hacia outro modelo máis xusto, de reparto da riqueza, de reparto do traballo, para un modelo que non sexa como este, depredador cas persoas e co planeta. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez García. Grupo Parlamentario Socialista, señor Gallego Lomba. Gracias, presidente. Señoras y señores diputados.